Vedes? Iso son grosellas. Tedes que collelas e metelas na cesta. E non as comades, que vos coñezo. Senón tardaremos máis tempo. A ver quen colle máis. Eu xa teño a miña cesta chea. Como ides vos? A min aínda me queda encher a metade da cesta. A min tamén. Aínda me falta un bocacho. Pois eu si a teño case chea. E ti, Nina, tela chea. Ai, barriga chea, chea. Xa vexo, xa. Desde logo, Nina, non se che pode traer a recoller froita. Pois polo que vexo, vos tampouco perdeste o tempo. Non é o mesmo. Nos faciámolo por ter un control de calidade. Exacto. Para garantir a máxima calidade, tiñamos que coller mostras e probalas. Que morro tedes? Xa. O caso é que necesitábamos unhas poucas máis para facer a torta. Entón, como facemos? Aquí xa case non quedan grosellas de calidade. E iso fará que nos teñamos que internar un pouco máis no bosque, xa que aquí non quedan suficientes grosellas. Toma, Nina, cambio a cesta. Xa encho eu a túa. Así iremos moito máis rápido. Levaste a miña? Ti? Pero non tes medo de que coma as grosellas que colliches? Pois a verdade é que non. Está tan farta que non creo que poida meter unha grosella máis no seu corpo. A miña está chea. Como ides vos? Terminei. Acabo de coller a última. Aquí xa non caben máis. Pois vamos. Unha riquísima torta espéranos. Pero será posible? Non entendo como pode caber tanta comida nun corpo tan pequeno. Nina, pero non podías esperar á torta. Tanta fame tes? Non. Nina non comeu grosellas desta. Nina, estás mentindo. Non, Nina non mente. Xa vexo que non mentes. Coñecéndote, puideches comelas dormida. Da igual, chégannos as que temos. Vamos. Tupa, que é este fume? Non se ve nada. Ai, é un incendio. Socorro, socorro. Non cheira a fume, Rafa. Tranquilos, non hai ningún incendio. É verdade, non cheira a fume. Pero entón, que é isto? Non tedes de que alarmarvos, isto chámase... Xa sei o que é. Fume. Fume dun tubo de escape, dun camión polo menos. Non é fume de tubo de escape, isto chámase... Está claro que é unha nube que caeu. Eu un día lin que ás veces quedaban dormidas ou que tropezaban coas montañas. Ás veces mesmo se achegan a beber auga ao mar. Pero quen vos ensina esas cousas? Isto é... Fume do tempo, claro. Sempre sae cando se activan portais dimensionais categoría alfa, que son os que se usan para viaxar no tempo. Hai que estar atentos, pode haber dinosaurios preto. Néboa, isto chámase néboa. Néboa. Nunca escoitei esa palabra. Estás segura? Sí, estou segura. Prodúcese cando por diferenzas de temperatura o aire se condensa e alcanza o chamado punto do orballo. Desde logo, mira que és fantasiosa, Tupa. Se non o sabes, non pasa nada. Eu propoño chamalo fume do bosque. É o máis lóxico. Pois eu, barriga de nube. E que vos parece alento da árbore? A que é adecuado? Ei, mirade, parece que o fume do bosque se fixo máis espeso. Atención, nenos. Como non se ve nada, collerémonos das mans para non perdernos, vale? Nina, sube ao lombo de Tutu. Xa estamos todos agarrados, Tupa. Pero non se ve nada. Como imos atopar o camiño de regreso a casa? Demos unha chea de voltas polo bosque. Igual se sopramos todos xuntos moi forte, poderíamos facer que o alento da árbore desapareza. Por moito que sopredes non vai marchar. Temos que atopar o camiño. Deixádeme pensar. Tupa, Que? xa sei que agora non importa, pero estou vendo unha cousa moi curiosa. De que se trata? Dunha liña de grosellas que se perde no bosque. É como se nacesen do chan. Unha liña de grosellas. Déixame ver onde está. Atopaches un rastro. Creo que con el poderemos volver rapidamente ao camiño. Atopei un rastro. E iso que é?
Un rastro pode estar feito de moitas cousas, pero sempre son sinais que indican un camiño. Neste caso, a miña cesta, a que levaba Nina, tiña un burato e foi perdendo grosellas. Así que se a seguimos... Chegaremos onde estábamos antes. Exacto, Rafa, moi ben. Pois vamos alá. Xa non hai máis grosellas no chan. Iso quere dicir que estamos no sitio onde empezamos a recoller grosellas. Aí está o camiño que pasa xunto ao bosque. Vamos. Agora só temos que seguir o camiño de volta. É todo grazas a Nina. Tes razón, Tutu. Cando chegue vou facer unha estupenda torta de grosellas. E darei o anaco máis grande a Nina. Non grosellas. Nina chea. Contigo